Na clase de terceiro A estivemos facendo un proxecto das plantas e o castiñeiro. Como en todos os proxectos, fixemos unha hipótese, que se trata de poñer todo o que sabemos antes de estudar. As partes das plantas. A raíz é a parte da planta que non se adoita ver porque medra debaixo da terra e absorbe auga e sales minerais. O talo é a parte da planta que se encarga de suxeitar e transcorre auga e outras sustancias. Poden ser leñosos ou grosos, como a das árbores, finos ou herbáceos, como a das ervas. Pero as follas distínguense en dúas partes, o pecíolo e o limbo. Segundo o bordo, as follas poden ser lisa, dentada ou lobulada e segundo a forma poden ser acorazonada, lineal e entre outras. As plantas tamén realizan funcións vitais. A reproducción das plantas. A flor é o órgano que as plantas utilizan para reproducirse. Nela distínguense varias partes. Os estames son a parte masculina da flor. O pistilo é a parte feminina da flor. Os sépalos son as formiñas verdes que forman o casulo. Os pétalos son follas A nutrición das plantas. As plantas non necesitan alimentos do medio, que senón elas mesmas o fabrican. Para elo necesitan sales minerais, dióxido de carbono, auga e luz do sol. En canto aos tipos de plantas, temos as anxiospermas, que teñen flores grandes e vistosas, e un exemplo de eso é o noso castiñeiro. O seu tronco é groso e mide 2,8 metros. A súa folla é así. O seu froito é a castaña que medra dentro do ourizo e a súa corteza é así. Información científica: castiñeiro. Nombre científico: Castanea sativa. Dimensións: de 20 a 30 metros de altura. Tronco dereito e groso de ata 2 metros de diámetro. Froito: castaña. Follas caducas, márxenes aserradas e dentes agudos. Aplicacións: mobiliario e construcción naval e mangos de ferramentas. Como curiosidade, chegou a España co Imperio Romano grazas á afición dos romanos ás castañas. As ximnospermas. As ximnospermas teñen flores pouco vistosas, como o piñeiro. As plantas e os clasifícanse en musgos e.